Máis tema, máis asuntos, máis actualidade. Vamos en directo nas 11 prácticamente 20 en calquera momento que lle des o play. Graciñas por seguirnos, por estar, por compartir estas entrevistas, vídeo podcast, dos contidos que temos no noso estudio principalmente. Por certo, xa as entrevistas que temos telefónicas, colgamos todas as entrevistas na nosa canle de iVox, vale? As entrevistas telefónicas están en iVox, aínda que todas están na nosa páxina web, no apartado de podcast. Aí sí que tes as entrevistas radiofónicas, telefónicas e as presenciais. Quen temos no noso estudio? Pois os nosos seguidores en redes xa están vendo, Chus Campos, a responsable de festas e turismo do Concello de Padrón. Chus, benvida novamente a este estudio. Hola Álvaro, que tal? Como estamos? Pois moi ben. Como vai a cousa por Padrón? Pois chovía, non chovía, tormenta, non? Boa temperatura. Hubo un pouco de tormenta no día de antes de onte, pero non, ben boa temperatura, sí. Bueno, imos a falar, xa que aproveitando que nos visita Chus Campos, da programación festiva, cultural, de dinamización, e tamén se hai datos de como se prevé este verán e como foi os 5 primeiros meses do ano a nivel turístico. Pero antes, xa fixo aquí balance o alcalde, pero está a responsable que se agocha xunto co seu equipo de xerar e de crear unhas festas da Pascua que aquí as calificou de verdadeiro éxito o alcalde, e supoño que a concelleira pues, terá ese calificativo tamén. Os considera como un éxito? Sí, desde o noso punto de vista as festas da Pascua foron un éxito, e logo tamén temos que ver dende a visión das persoas que ali estuveron, dos padroneses e padronesas que tamén disfrutaron das festas, e a percepción que temos é que, bueno, que facía moitos anos que non se percibía unha afluencia de público, de visitantes igual. Hai datos, hai cifras coa policía local, non? Non, miles de persoas, pero non hai unha cifra concreta moi complicada de dar, ademais de que ao longo do día se foron facendo moi diversas actividades, as que igual unha xente vai pola mañán, outra vai a mediodía, outra a tarde, e a verdade é que sí que, pero o domingo de Pascua penso que foi un día apoteósico, de na mañán ata a noite. O tempo acompañou, que tamén é algo insólito sí, na Pascua. Ese é un factor decisivo, obviamente, e non pudo estar mellor tempo, a verdade, estaba un día de verán, e a xente animouse moitísimo a sair e a estar ali en Padrón. Bueno, pois a festa da Pascua, que xa vai quedando atrás, pero que queríamos pois coñecer esa impresión da concelleira de festas do Concello de Padrón. Onde se embarca o Concello de Padrón así de forma inminente? Onde se vai? Pois embarcámonos na semana que ven, que temos a Semana Internacional da Feira Verde de Silleda. Que sempre contamos con un stand, este ano non iba a ser menos, estará o stand de Padrón ali representando o noso pobo e dando pois a imaxe do que é unha capital da cultura, do deporte e gastronómico, por suposto. Ahora xa estamos co pemento a tope xa. Do 4 ao 7 de xuño, actividades xa xoves, venres, sábado e domingo. Sí, exactamente. Con stand propio o Concello de Padrón. Con stand propio, teremos degustación tamén de produtos do noso pobo, como se estaba facendo nestes últimos anos. Queremos manter esa tendencia e a verdade con moi boa acollida os anos anteriores, este ano esperamos que tamén. O pemento e todo o que ten que ver coa gastronomía, co día a día, cos produtos gastronómicos e de difusión cultural a través da gastronomía. Que é unha parte fundamental que se aproveitan nos stands, ¿no? A parte de ter folletos e a parte de explicar pois onde está Padrón e que significa Padrón. Exactamente. Ainda que pementos non imos a ter, porque o que é, digamos, ter ali pementos fritos é un pouco complicado. Pouco complicado. Sí, pouco igual engorroso, entón temos outros derivados do pemento que se poden picar, pasas por ali, colles algo, queixos, marmelos, bueno, caramelos. Estaremos tamén con este medio, estará pululando e percorrendo os pasillos dos pabillóns da Semana Verde de Silleda, un clásico, a Feira de Feiras de Galicia, si se pode denominar, do 4 ao 7 de xuño. Máis actividades, porque chega a Feira Medieval, se non me equivoco, en xullo. O primeiro fin de xullo, como ven sendo xa habitual. Este ano, pois o ano pasado xa tivemos a visita de Arjonilla, do goberno de Arjonilla, pero este ano veñen acompañados de veciños e veciñas de Arjonilla. Un autobús pa aquí, polo menos. Ven un ou máis, veñen facendo o camiño de Santiago dende Tui, en días previos, e chegarán o venres, primeiro día da Feira Medieval,
E aí faremos, pois nada, actividades con eles, neses días esperemos que pasen moi ben e que marchen moi a gusto. Vale, se xa que ve unha recua de... Sí, veñen 70 persoas, polo menos. 70 persoas que van a... E a comitiva local tamén do Concello, alcalde de máis. Sí, tamén, a comitiva ¿no? de Arjonilla, cos que mantemos moi boa relación, nos estuvamos en Arjonilla o ano pasado tamén. Centrado, bueno, vai ser a feira centrada na figura de Macías, o non? namorado. Que é o que nos une tamén co povo de Arjonilla. Bueno, faremos varias actividades que espero que lle gusten moito, degustaremos tamén, bueno, faremoslle unha degustación de produtos gastronómicos que sempre son moi valorados, non? Aquí en Galicia pois temos fama de dar moi ben de comer. Ben. Porque que comeu a concelleira cando foi a Arjonilla? Que é o que se estila bueno, por ali? Ali o aceite de oliva, claro. Ali teñen os olivares e unhas empresas xa dedicadas, que de feito unha das empresas de Arjonilla vai a ter un posto na feira medieval. Sí, nos pideu un lugar e aí o vai a ter. Moi colaboradores, a verdade, moi voluntarios para intentar entre todos pois darlle visibilidade á nosa festa. Bueno, encantados con eles. Bueno, Padrón, para aqueles que non asistiron ás edicións medievais previas, convírtese nun pobo medieval. En estética, todo o casco bello, non? Toda a zona histórica. Non sei se hai un número xa determinado de prazas, de stands... A semana pasada había 70 postos anotados, 70 e algo. Esperemos que ainda aumente un pouco máis, pois cantos máis, mellor, porque máis consistente se fai o mercado. A zona máis histórica, non? A zona... Sí, Rúa Real, Fondo de Vila, todo pasando pola Plaza de Macías, Plaza de Baltar, a Praza da Igrexa, o sea, hasta o que faga falta. Vai haber actividades complementarias a esa feira medieval, máis a la dos postos e da compravenda? Sí, bueno, como en anos anteriores tamén coincidimos o sábado cunha digamos... exposición de coches clásicos que vai a ser no Paseo do Espolón, unha exposición boa, potente, porque ocupa todo o Paseo do Espolón, que é moi grande, e con unha especialidade de coches americanos, tamén, sí, que teñen, parece ser que teñen... A grandeza, espectacularidade... Sí, deses coches, eu non é que sea moi experta no tema de coches e tal, pero parece ser que crea moita expectación. Da feira medieval, primeira fin de semana de xullo, metémonos xa no Santiaguiño. Sí, a mediados xa empezamos co Santiaguiño, un fin de semana antes, vamos a ter o fin de semana anterior, toda a semana, e o Santiaguiño que coincide en sábado. Este ano non hai disculpa para non vir. 25 de xullo, sábado. Festivo, sábado, festa nacional, non? Santiaguiño, comida campestre, actividades, comida de balde, con sombreiro para ataviarse, música tradicional, cantina... Sí, música tradicional. Esa romería de antaño que sigue tendo vida. Sí, sigue tendo vida, e dende logo apostamos porque siga esa tradición, aparte de meter cousas innovadoras que sempre nos gusta, bueno, pois sorprender un pouco ao público. Pois a tradición tense que manter. Eucaristías, misas, anines a capela... Sí, todo igual, a tradicional procesión, que é como unha procesión moi festiva, non? Sí. Subimos co Santiaguiño polas escaleiras, bueno, primeiro polo pobo con todos os santos e logo o Santiaguiño o que sube arriba ao monte. Que non costa tanto subir esas escaleiras. Bueno. Non. Depende. Depende como. Depende, son moitas escaleiras. Bueno, pero tamén un atractivo. Sí, ten o seu encanto. Hai forma de chegar pola outra parte en coche e demais, pero bueno, vai, está cortado, está acotado. É moito máis bonito subir polas escaleiras de pedra, no medio de árbores, obviamente iso ten un encanto especial. Efectivamente. É libre? Hai que ter algún tipo de inscripción para poder xantar ali e demais? Non. É totalmente libre, a xente que vaya ubicándose... Vaise ubicando libremente, normalmente tamén hai unha pulpería para quen queira acceder, e dende o Concello tamén damos, pois eso, a sardiña, pan de millo, cachelo... Hai actuacións dentro do Santiaguiño, algunha que poda avanzar? Porque, claro, é a fin de semana previa, con actividades, toda a semana seguinte e coa explosión o día 25, co capítulo final que estamos a falar. As actividades entre semanas serán centradas basicamente nos rapaces, nos nenos e nenas, e digamos que o día forte de actuacións vai a ser o día anterior ao Santiaguiño, o 24. O 24. Sí.
Sí. No propio monte, en casco, Vai padrón ser abaixo, casco, vai padrón ser, casco. sí, padrón casco, bueno, casco ou ao lado. Pero vai ser unha actuación potente que vai a ser Mondra. Mondra, Mondra. que estivo hai pouco como cabeza de cartel aquí na Ascensión. Efectivamente, foi cabeza de cartel da E Ascensión. vai estar no Santiaguiño. E vai ser o cabeza de cartel tamén do Santiaguiño de Padrón. Vale. A ubicación non está de todo... Sí, vai a ser no Campo do Souto porque é o lugar... vai ser no Souto, vale. Sí, necesitamos para el un escenario grande, leva un equipo técnico, un rider bastante complexo, entón necesitamos espacio e tamén contamos con moita afluencia de público, entonces hai que facer un sitio espacioso. Mondra, no Santiaguiño. Estivo na Ascensión? Deu unha volta por aquí? A verdade que non. Porque sí que os pincheleiros sí que imos a Padrón Sí. para disfrutar das actividades, das orquestras, das atraccións, de todo isto, pero os padroneses non lles inspira tanto vir a Sí, Ascensión. eu constame que hai moitos sí. padroneses que se viñeron. Eu en concreto non son moi festeiro. Eu adícome completamente ás festas de Padrón. Vale. Únicamente. Vale. Bueno, pues Santiaguiño, dende o 17 xa con actividades ata o 25 e o concerto de Mondra o 24. Sí. Que adiantou aquí a concelleira, cousa que lle agradezo. Que máis? Que ven despois? Bueno, agosto é un clásico parón, non? Para dar prioridade a... En agosto paramos porque hai moitas festas nas parroquias, queremos estar con eles tamén, darlle importancia ao que con tanto esforzo consiguen, non, nas parroquias, as comisións de festas, xente que leva traballando todo o ano para conseguir ter ese día darlle atención á súa parroquia. Entonces, cortamos toda a programación e deixamos o protagonismo a eles. Xa entrando no outono, aínda que conversarei con vostede, espero que tempo antes, pero xa o primeiro, unha vez remate o mes de agosto, en que se mete a programación festiva? Bueno, unha das cousas máis importantes que xa estamos centrados na programación é en algo que anunciamos fai pouco, que é o encontro de pueblos mágicos. A verdad. Encontro nacional, que vai ser... Encontro nacional de pueblos mágicos que vai a ser en Padrón. O ano pasado foi en Guadalajara, en Brihuega, se chama o pobo, que é como un pobo que está centrado o seu maior atractivo é a lavanda, campos de lavanda. Despois ten cousas moi bonitas tamén, é un pobo realmente precioso. É un pobo pequeniño. Este ano, pois, quixemos traelo a Padrón e conseguímolo. Hubo varias candidaturas, pois o programa que nos presentamos parece ser que foi o que tiña máis... Vale. Será setembro, outubro? Finales de outubro. Finais de... Sí, van a ser todo a fin de semana, un venres, un sábado e un domingo. Entendo que representantes que teñen esa catalogación, que son especiais de pueblos mágicos de España, que é a denominación, son ¿no? 100 e pico pueblos mágicos de España, van a vir representantes de todos eses povos, influencers de redes sociais que moven moito nesta plataforma, autoridades, etc. Entonces vai se lle dar moita visibilidade ao noso pobo, que é o que queremos con este encontro. Vale, pois nada, deixámolo aí porque chegamos ao Nadal, casi. Sí, casi. Bueno, a ver, estamos en xuño, pasa o ano voando. Hai que preparar o Nadal, xa no verán. Xa estamos en ello. Xa preparando o Nadal, madre mía. Sí. Bueno, é así a previsión, sobre todo cos tempos institucionais, ¿no? Coa burocracia e con... Tes que traballar con moito tempo, as empresas teñen reservas feitas, iso velo moito cos artistas de música e tal, que queres mirar un artista con medio ano de antelación e xa ten prácticamente as datas todas reservadas. Entonces hai que traballar con tempo. Por eso. Turismo, leva a área de turismo, que tal? Está... Moi ben. Ben as cifras de visitas, de... Sí, pola oficina de turismo a día de hoxe pasaron máis de 12.700 persoas, entre peregrinos e turistas visitantes. No que levamos de ano? No que levamos de ano. Quere dicir que, obviamente, a cantidade é moito maior porque hai moita xente que non pasa pola oficina de turismo. Entón, moi contentos, a verdade é que xa o vemos a simple vista, non? Eu viña para aquí e xa os peregrinos camiñando en cantidades bastante que chaman bastante a atención, e sí que no pobo xa se nota moitísimo o movimento. Sí que me dicían que unha das bazas que ten o camiño portugués que pasa por Padrón e a ruta que pasa, non? Ou conflúe algunha outra ruta. É o portugués. Sí. É que moitos poden chegar ata o porto
e prácticamente comenzar a camiñar, cousa que noutras rutas os aeroportos non están tan amables para iniciar a ruta. Eu creo que se Eso usa... estáse notando? Sí, úsase moito o aeroporto de Oporto, que é un aeroporto internacional e que, bueno, aí chegan voos e conexións de todos lados. Entonces sí que se nota moito que eso fai que o camiño tamén teña vida. Ten datos de as nacionalidades e máis metidos así no... Podo che dar algún dato, nacionalidades e visitantes. Porque a cifra é importante, 12.000 e pico. Sí. En 5 meses. Bueno, 12.000 e pico, o 71% de Europa. Vale. 15% de América, 11% de Asia e 3% de Oceanía. Toma. Sí. Logo, vamos, que interesa a todo o mundo. Sí. Dos visitantes que temos neste ano, de 12.000 e pico, o 48% son peregrinos. O sea que tamén hai moitos máis que non son peregrinos. Eso tamén é interesante. Son visitantes que van a coñecer o pobo. Exacto. Non é que pasen a circunstancia de pasar, senón vou. Van a propósito a ver Padrón. Este dato importantísimo. Un é peregrino, o outro visitante. Turista, sí, visitante. Exacto. Que pode pasar unha noite aí ou pode pasar varias. Hai moito hotel, hai moito complexo para poder hospedarse. Sí que temos, e ahora cada vez. Está o Scala, que é un pouco ese hotel periférico sí, de maior envergadura, non? Digamos. Sí, o Scala, despois temos outro hotel ao lado da estación de tren, e despois temos outro hotel tamén céntrico, e logo temos dúas casas rurais moi bonitas tamén. Son suficientes? Ten a percepción de que son suficientes as casas? Sí, ademais de que hai tamén despois logo albergue municipal, moitos albergues privados e moitos pisos e aloxamentos. A verdade é que sí. Bueno, pois a nivel turismo que bueno, interesa visitar Padrón. Sempre que ven a concelleira sempre digo que cuna de grandes ilustres, dun premio Nobel. Outro día estivo por aquí a directora da Fundación, Rosaria de Castro, persoa vinculada a Padrón, sin lugar a dúbidas, e máis recentes como Pepe Domingo Castaño. Aqueles que aman o deporte, aqueles que aman a comunicación, estar na praza Pepe Domingo Castaño, que foi un acerto non agardar e rendir esa homenaxe prácticamente o tempo que nos abandonaba, penso que tamén foi un acerto, non? Ter un recuncho que leve o nome de alguén tan importante tamén para Efectivamente, Padrón, Pepe Domingo Castaño é unha persoa que a nivel nacional, incluso creo que fora das fronteiras, é coñecido por todo o mundo, non? Ademais con moito cariño, que menos que no seu propio pobo non terlle ese recoñecemento. Tocaron dun sitio onde iba a comer o pulpo seguido. Efectivamente. Bueno, imos a falar dun tema quizáis menos amable, porque tamén se celebrou hai pouco unha comida dos maiores, e hubo unha incidencia que trascendeu os medios de comunicación, que foi un ataque a unha concelleira, un ataque por parte dun usuario, dunha persoa e demais. Houve unha denuncia. Bueno, foronse coñecendo os datos, unha persoa que se atopaba mal, esta persoa que agrediu a concelleira, bueno, conte o vostede o que queira, se hai que deixar algo claro, se a denuncia avanza, se houve algún tipo de disculpa por algunha das... Non teño coñecemento que houbera ningún tipo de disculpa, a verdade non comentei isto nestes días con Mariló. Dende aquí o único que podemos facer é, bueno, pois darlle todo o noso apoio á nosa compañeira Mariló, xa ela o sabe, obviamente estamos todos cerrados en torno a ela. E hai que ter en conta que estas condutas violentas non se poden permitir, e hai que tomar medidas inmediatas como se fixo. Porque a concelleira estaba abanicando, non? A unha persoa que se atopaba un pouco de fatiga. Sí. E este atacante increpou a concelleira. Sí, Mariló estaba socorrendo a unha persona que estuvo unha indisposición aí, estabas esperando a ambulancia para que a viñera a atender. Entón, esa persona estaba como moi encima e ela dixo, a ver, fixo o xesto de, por favor, face despacio, deixa de respirar. Claro. O de sempre, non? Cando unha persoa non se encontra ben, hai que deixarlle un pouco de espacio. E aí foi cando... Porque teña algún parentesco esta persoa? Era... Non. Que eu teña coñecemento, non. Igual había unha preocupación mayúscula ou algo, pero non, claro. Neste caso non. Entón foi cando foi agredida desta maneira. Pero foi verbal, foi físico? Foi físico, sí, doi un golpe na cara coa man, sí. Foi físico. Ela despois foi ao médico, tiña molestias en un ollo,
E, bueno, foi cando se presentou a denuncia, porque estas condutas, obviamente, estamos vivindo unha tendencia agresiva de violencia xa nas redes sociais, e isto vai escalando, e o que non se pode permitir é que isto vaya máis. Xa se cortou, bueno, ti sábelo, que ti tamén foches, bueno, digamos, víctima destes ataques en redes, con insultos, con vexacións, cousas que xa non é que só nos afecten a nos, afectan as nosas familias, e, bueno, ahora chegou este caso xa de violencia física. Non imos a consentir ningún tipo de violencia, nin física, nin doutro tipo, e vamos a actuar contundentemente, o sea, vamos a acudir á xustiza e ir ata o final. Foi necesaria intervención policial nese momento? Eu non estaba algún tipo de acta que recolla... Eu non estaba ali, pero penso que sí que actuou a policía. Bueno, pois judicializado, non? Efectivamente. Pois non nos gusta nada este tipo de situacións, e como ben apunta Chus Campos, cada vez son máis frecuentes, cada vez é máis frecuente unha crispación que vai entrando en xogo en distintos momentos e que... Claro, vamos indo un pasiño máis alá, fomentando esa rabia, fomentando ese odio, e logo pasan estas cousas, entón estas cousas hai que paralas xa. Bueno, xa para rematar, Chus Campos, en un ano eleccións. Efectivamente. En un ano, pero... En un ano escaso. En un ano. Como chega a concelleira a un ano vista? Gustaríalle formar parte do Grupo Municipal Socialista en Padrón na candidatura, como nas pasadas eleccións, ou non? Sí, gustaríame agora xa dende a experiencia, non? Xa ves as cousas de forma diferente a cando empezaches. Cando empezas, tes unha idea, pero realmente non estás metido na llada, non? Como se suele decir. E gustaríame, pois, máis que nada, para que se poida seguir desenvolvendo proxectos que temos que a largo plazo si se fan, a corto plazo 4 anos, a verdade é que non dan para moito. Danche para facer cousas pequenas, pero grandes é máis difícil. Que ten Anxo Arca como alcalde de Padrón que mudou o día a día do Concello Padronés? Vostede que está no equipo, vostede que traballa codo con codo, e, bueno, presupoñendo que será de novo candidato. Sí, que ten. Bueno, o de Anxo vexo moitísimas virtudes. A parte da forma de expoñer os temas, non? Falando, a verdade que... Comunicando, teño que dicir, sinto por os demais, dos que hai en toda a zona, pero é un dos alcaldes que mellor comunica e que mellor relato ten, non? Logo, como alcalde, ten unha visión increíble das cousas. Pódeche buscar solucións que xamais te hubieras imaginado, realmente. Logo, moi innovador. Eso notase no pobo, no Concello, en todos os ámbitos do Concello. A ver, se inovou moitísimo, non? Padrón cambiou moito, moitísimas persoas que tardan en vir a Padrón, o que nos din sempre é unha pasada como está o pobo. Non parece o mismo Padrón. Hubo un cambio tremendo, estou falando de xente que igual está fora ou tal. É a percepción que nos dan eles, non? Porque o que está no día a día é como que non o nota tanto. E logo, bueno, Anxo, pois, deixanos traballar a cada unha das nosas áreas, facemos un equipo onde todos damos a nosa opinión. A verdade é que dá gusto traballar con ele, unha persona nova, unha persona dinámica, unha persona que nunca se cansa. Eu ese home non sei, pero non se cansa nunca. E nada, a verdade é que creo que para Padrón sería moi positivo que volvera a salir como alcalde, porque se podrían acadar cousas moi interesantes. É novo, é normal que non se canse. Sí, a verdade é que é unha persoa nova. É un rapaz. É un rapaz. Chus Campos, graciñas por vir, por adiantar cousiñas que son interesantes, dende xa de forma inminente esa presenza con stand propio na feira da Semana Verde de Silleda, e chegamos ata o outono con ese encontro nacional de povos máxicos de España, e polo medio, pois un sinfín de motivos para chegarnos ata Padrón, entre eles Santiaguiño, concerto de Mondra o 24 e a Romaría o 25, xa con actividades na semana previa, pasando pola feira medieval, así, resumindo rápido. Gracias, Chus Campos. Gracias a ti. Gracias.